Son Carlos Gómez Crespo, alcalde do Concello de Outes, dende fai 18 anos. Outes é un concello dos que podíamos decir, non sin tristeza, que é un concello cunha certa vocación de emigración. Unha parte moi importante da economía de Outes, da segunda mitade do século XX, foi traída pelos emigrantes. A actividade de dinamismo económico que era a construción, todo o que é relativo á promoción urbanística, que supuxo aquí en Outes un importante deterioro no mercado laboral. E iso foi o que levou a resurgir este pecado social, económico da emigración. Agora é frecuente que un dos membros se vai e outro non. E emigran mozos e non tan mozos, eu digo non tan mozos, en torno aos 50 anos, aos 50 algo. A idea da volta non lle quita a ninguén da cabeza, casi ninguén pensa en marcharse para quedar alá. Falando de emigración, e para que nos fale de emigración, temos aquí un veciño de Outes, Victoriano Camaño, que participou nesa primeira fase e que conoce perfectamente toda a problemática, virtudes e defectos deses movimentos de población que se chama emigración. Victoriano, aquí te deixo as cámaras de televisión.